Ola, benvidos e benvidas. Hoxe, o alumnado de segundo da ESO D, temos o prazer de entrevistar a Felisa Segade dentro do proxecto Xerminovas Pandereteiras do Departamento de Galego do IES Xerminezón. Neste proxecto tamén contamos coa colaboración de Radio Click. Felisa Segade é pandereteira, bailadora e cantareira. Formou parte do grupo Leilía e segue impartindo obradoiros ao longo da xeografía galega. Fundou o grupo Tres Pesos e colaborou con Baiuca, entre outros artistas. Que te inspirou a comezar a túa carreira con 14 anos dentro de Cantigas e Agarimos? Pois que eu con 8 entrar a bailar nunha asociación con 8 anos e con 14 entrei en Cantigas e Agarimos e Cantigas e Agarimos daquela empezaba a facer recollidas polas aldeas. Recollidas quere decir que temos unha cultura popular moi grande e estaba apochada pois na memoria dos nosos maiores. E recoller quere decir que vas a unha aldea, preguntas por aquela xente que soubera bailar, tocar, cantar, que de outro xeito tamén fora o seu xeito de vida cando eran novos, e preguntarlle pois como vivían a súa mocedade e aprender aqueles cantos e aqueles bailes que eles nos contaban. Entón, pois, aí comecei. Cando descubrites a túa paixón pola música? Pois coido que a raíz de ir a recoller polas aldeas. E a música me refiro á música que eu fago, que é música de raíz, que é música tradicional galega, porque claro, falar da música é moi extenso, non? Entón, pois non sei, eu creo que todo o mundo ten paixón pola música, porque creo que ningún de vós vivides tampouco alleos a música, non? De calquer estilo, pero música. Entón, bueno, o meu interese na nosa música tradicional foi a raíz de ir de recollida. Cal crees que é a túa mellor canción? Pois non o sei, gustame todas, cada peza que faz nova che parece que é mellor e logo cando faz outra nova xa che parece que é esa, entón non podo decir ninguna. Quen é máis guapo, papá ou mamá? Pois é unha cousa parecida. Por que decidiches dedicarte á música profesionalmente? En realidad creo que non o decidín, veume dado. Empecé a ir de recollida, empecé a tocar a pandeireta, a cantar, comecei a dar clases moi nova, porque cando eu comecei non había escolas de pandeireteiras. Entón foi como ir andando e a propia vida me levou a estar onde estou. Creo que non o decidí nunca. Como é o traballo de recopilación das letras populares? Pois, a ver, o traballo é un traballo maravilloso, porque, bueno, coido que todos os traballos, se che gustan, se tes paixón polo que faz, son doados de facer. Pero, bueno, en realidad no que consiste, e sobre todo cando era a nosa mocedade, en vez de salir de marcha ou ter outro tipo de hobby, por así decirlo, o noso hobby era os fines de semana, que eran os días que tiñamos libres, meternos un coche co único de carné, ca única persona que tiña carné, porque eu era menor de edad, así que non podía conducir, e ir polas aldeas galegas preguntando por aquela xente que soubera cantar. E logo, unha vez que tiñas todo ese traballo grabado, pois chegabas a casa e nos tempos libres que tiñas, poñías o vídeo de diante para atrás, de atrás para diante, e vas escoitando aquelas letras que ao principio non entendías moito, porque a dicción é diferente. O sea, se non estás acostumbrado a escoitar as pandeireteiras, no primeiro momento costa un pouco entender que o que din. Tamén había verbas e situacións que tampouco entendías porque non as viviches, entón era complicado a veces saber que era o que decían. Entón, pois, o traballo é arduo porque é moito de repetir, de escoitar e de estudiar e analizar o que che cantaron, o que che bailaron. Colaboraches con diferentes artistas, como a Milladoiro, Budiño ou Guadi Galego, entre outros. Cal destacarías como a colaboración máis importante para ti? Eu coido que para min a colaboración máis importante quizás foi ca de Milladoiro, porque cando eu colaborei con Milladoiro, pois aínda non era maior de edad tampouco. Entón, foi nos inicios da miña carreira, non? Entón, eu cando colaborei con Milladoiro tiña 16 anos, claro, vos pensade, non sei a edad que tedes vos agora, pero andaredes cerca, non? Sí ou non? Sí. Entón, vos imaginade agora que uns artistas que xa son consolidados, que teñen unha carreira importante, que vas con eles a Dublín a gravar un disco, sería importante para vos, non? Entón, é moi difícil
esquecerse desa oportunidade, de que con 16 anos vas a gravar un disco con un dos grupos galegos máis importantes naquel momento, e ainda sigue sendo hoxe un grupo moi importante. Entón, coido que os inicios sempre son os máis importantes. Entón, diría Milladoiro. Cando comezaches a túa carreira musical, algunha vez imaginaches que chegarías a ser tan coñecida? Nunca. Que temas tratan as letras das túas cancións principalmente? Pois trata de todo, porque o que ten a poesía popular oral galega é que cada cantiga fala de calqueira cousa que poda pasar nun día, na túa vida. Fala de amores, de desamores, de casamentos, de defuncións, de quedar por riba de ti, de mandarche a merda, é dicir, podes dicir absolutamente de todo cunha cantiga. Entón, esa pregunta, por exemplo, cando salimos fora, moita xente nos pregunta de que trata a vosa canción, porque vos sabedes que as cancións de calqueira grupo ten unha historia desde que empeza hasta que acaba, fala de algo concreto toda a súa letra. Nas pezas galegas, cada cuarteto fala de unha cousa diferente ao seguinte. Entón, a canción en sí non ten tema. Pode haber 4 temas dentro da mesma canción. Como describirías o teu estilo musical? De raíz, tradicional, popular. Cando foi o teu primeiro concerto? Que sentiches? Non me acordo que sentí, foi tantos anos. Creo que o meu primeiro concerto debeu ser hai 40 anos. Teño 55, 41 anos, debeu ser o meu primeiro concerto e non me acordo que foi o que sentí. Cal foi o concerto que máis te impactou no que participaras? Pois non o sei, quizás o mellor máis impactante é verte no Palau da Música cando eres moi nova, que foi un concerto con Milladoiro. O Palau da Música en Barcelona é un escenario enorme con tropecientas persoas aí mirando para ti, un sitio moi bonito, un sitio que ademais sabías que por enriba daquele escenario pasaran figuras da música moi importantes. Eu creo que foi quizás o que máis me impactou. Que valores queres transmitir coa túa música? Pois o valor pola amor á nosa terra, á nosa cultura, porque coido que a música que eu fago principalmente é do que fala, é o que é, dicir, o que eu fago é ir de recollida e o que escoito intentalo traer un poquinho máis aos mundos de hoxe, non? E outras veces non, que o cantas puramente tal cual o recolleches, pero creo que o que ten é o valor de querer ser nós mesmos, de que a nosa cultura, de que a cultura galega é diferencial de outras culturas e ao mesmo tempo o mesmo, porque o canto de raíz é algo que existe en todas as culturas, e é igual que o idioma, é algo que forma parte de nós e que fai que sexamos como somos, polo mesmo sitio onde vivimos e polo que falamos e polo que cantamos. Con cal artista che gustaría colaborar? Eu estou aberta a calqueira tipo de colaboracións, non teño ninguén especial con quen me gustaría colaborar, nin con quen non. É dicir, estou aberta a calqueira tipo de colaboración. Das que cantas, cal é a tua canción favorita? O dixen antes un poquinho, creo que o que decía. Cada vez que canto unha nova, esa é a que me gusta e un poquinho olvidas a que che gustou antes, non? Como ves a música galega na actualidade? Crees que as asociacións culturais xogan un papel importante? Pois creo que as asociacións culturais xogaron un papel moi importante, porque é certo que hoxe en día a música galega ten, sobre todo a música das pandereteiras, está no mellor momento. Coido que non hai ningún estilo musical que neste intre non meta unha pincelada da música tradicional. Moitas dos grupos que ao mellor escoitades e ao mellor non o sabedes teñen a súa orixe na música das pandereteiras, ao mellor unha letra, ao mellor unha melodía, e as asociacións culturais estuveron aí sempre presentes sin axuda gubernamental, porque agora pode haber moitas axudas, pero eu creo que é o xermolo de que hoxe moitísima xente nova toca pandereta, toca gaita, baile. Sin esas asociacións igual non estaríamos no punto onde estamos, porque desas asociacións saímos a meirande parte da xente que hoxe facemos música
tradicional. Eu antes falei de que entre en Cantigas Agarimos, pero está, por exemplo, en Compostela, que é onde estamos, non? Está Cantigas Agarimos, está Brincadeira, está Ultrella, é dicir, hai moitos grupos, asociacións de base que fan un traballo de recollida, un traballo de ir polas aldeas e de amosarlo a xente que queira ir a aprender, sin ter que formar parte dun grupo. Ti podes meterte nunha asociación a aprender a tocar ou a cantar porque consideras que forma parte da tua cultura, e creo que sin elas non estaríamos onde estamos. Como comezou o grupo Leilia? Pois o grupo Leilia comezou a raíz de que Monse máis eu sabíamos xa de recollida. As nosas primeiras recollidas foron no ano 86 e claro, ti ibas de recollida e montabas unhas pezas para un grupo de baile, porque todo isto estaba metido no que eran os grupos folclóricos, nada máis nestas asociacións que estamos falando, non? Entón, ti ibas de recollida e aprendías unha muñeira, unha jota para que alguén bailase e todo o resto das melodías e das cantigas que había naquela recollida quedaban outra vez metidas nunha casete, co cual volvían a estar outra vez agochadas. O sea, a nosa función era ir ás aldeas para rescatar eso e ao final seguían metidas nunha casete, non? Entón decidimos xuntarnos os fins de semana para aprender todas aquelas cantigas que nos iban a usar para o baile, para poderlas cantar nas festas, cando nos salíamos e nos divertíamos. E, bueno, e daí empezamos con 16 personas, hubo xente que deixou de vir, porque claro, era estar un domingo pois cantando, e, bueno, pois alguna xente decidiu que non quería gastar aí todos os domingos, e, bueno, pois quedamos o que despois ao final foi Leilia. E no sitio onde estábamos ensaiando, os veciños un día nos dixeron, bueno, xa que os aguantamos todos os domingos, vai haber a festa do pueblo, por favor, pide cantar. E aí decidimos, bueno, pois veña, vamos cantar, teremos que buscar un nombre. E aí naceu Leilia no verao do 89, que foi a nosa primeira actuación. Ata aquí o programa Xerminovas, dedicado a todas as mulleres que crean e manteñen viva a poesía popular. Moitas grazas, Felisa Segade, por acompañarnos. Un placer.